A chaira da Limia é a superficie dunha inmensa conca sedimentaria, unha depresión xeolóxica rechea de materiais que se depositaron aquí durante millóns de anos. Esta conca, de máis de 200 km², e con sedimentos que alcanzan os 200 metros de profundidade, alberga un depósito variado, dende carbón ata grava. Pero na súa capa máis superficial abunda area de gran groso, un material de construción de alta calidade. As areeiras da Limia foron dende 1972 unha das principais fontes de áridos de Galicia. Esta area é moi valorada para fabricar formigón e asfalto de estradas, xa que posúe un contido moi baixo en materiais finos como limos e arxilas, o que garante a máxima resistencia. O proceso de extracción realízase principalmente por succión do material do subsolo. Posteriormente, a area é procesada e peneírase por tamaños para os seus distintos usos na construción, garantindo así a súa pureza e granulometría. Durante décadas de extracción intensiva, creáronse aproximadamente 3 km² de ocos. Pero grazas á presenza de grandes acuíferos subterráneos, estes valeiros encheronse rapidamente, de forma natural, creando un complexo sistema de lagoas artificiais. Estes espazos, situados principalmente no concello de Sandiás, experimentaron unha rápida e valiosa renaturalización. Convertéronse nunha réplica parcial, aínda que de menor tamaño, da histórica lagoa natural de Antela, desecada no século pasado. Hoxe en día, tanto as explotacións abandonadas como as que aínda están en activo forman parte do patrimonio xeomineiro da Limia. Son puntos de interese ecolóxico e lugares de refuxio esenciais, perfectos para a observación de aves acuáticas, ao constituir unha zona de especial protección, converténdose nun humidal de gran valor para a biodiversidade galega.